Estamos aquí presentando un dos autores en Hoffman, Fernando, o autor, está aquí presente, Iván, o ilustrador, que é outro autor do libro, que fixo ilustracións, non pude estar hoxe, pero bueno, está aquí Fernando para falarnos do libro. Este libro, que vamos falar brevemente editorial, este libro encárgase na colección Alcayán, de editora. Alcayán é unha colección dedicada a autores galegos. En Urco facemos principalmente traducción, e a liña Urco, a liña dura que levamos desde hai 4 anos. Hai unha representamos a colección Alcayán que era para darle saída a todos os autores que escriben fantasía, ficción, terror, de todo palas. Concretamente este libro é un pouco de estética e un pouco normal da colección Alcayán, porque, bueno, foi casi como un produto fabricado, non? Esta xente nos presentou aí o libro, feito con ilustracións, con diseño de cuberta, con todo, e, bueno, decidimos lanzarlo así como produto un pouco estrella. É un libro que ten moi boa presencia, un libro grande, un libro con unhas ilustracións magníficas, cunha edición, espero, un pouco cuidada, espero porque está trampas mortais. Si non está nada, dicía que unha edición espero que cuidada, porque a edición foi un local, entón, pois, se hai así moitas chapuzas que será culpa miña. Bueno, un pouco máis teño que dicir do libro, que é un libro de fantasía, aventuras, juvenil, digamos, para que é un libro que disfruta un neno de 12 anos e disfruta un adulto de 80. A mí parece, desde a primeira que o libro, parece un libro magnífico, un libro redondo, un libro acabado. E nada, pois deixemos con Fernando que vos fale directamente sobre o libro. Hola, boas tardes. Perdada pola tardanza, eu que ten que ter 50 cousas o mismo día, pero bueno. Nada, vamos a ser breves. Non vamos falar da historia, nin do que contén, porque para iso é mellor lerlo, non? Entón, vimos falar un poquinho de que é o mundo secreto de Vasilius Hoffman. A parte dun libro, como podedes observar, é un proxecto que grande nun principio unha serie de 5 libros. O primeiro este, que é o Ladrón de Soños, e 4 máis. Esta serie, ademais, ao seu redor, xirarían 2 libros máis, ou spin-off, como está de moda hoxe en día chamados, que sería un libro de relatos sobre os personaxes, e outro que ainda non está moi claro, pero que quizáis trate sobre a xuventude de Vasilius Hoffman. Vasilius Hoffman é un home xa que pasa dos 50, ninguén sabe se realmente chegou xa aos 60 ou non. É un arqueólogo, historiador, lingüista, como aquí o que pasa é un pouco especial, non se adica como os demais arqueólogos e historiadores a buscar, digamos, a historia comúnmente conhecida como, bueno, a historia que nos creemos como certa, senón adicase a buscar lendas, mundos perdidos, todo aquilo que está na pseudohistoria ou na pseudociencia, mitos como Atlántida, mitos como a cidade de Shangri-La, de Shambhala, os mitos nórdicos, os mitos das lendas artúricas. Mediante todos estes mitos, todas estas mitoloxías, estas lendas que ao redor do mundo se han xerado durante centos e miles de anos, tratamos de hilvanar un pouco a historia de Vasilius Hoffman, de forma que todo iso teña como unha especie de raíz común e de unidade, digamos que todas esas lendas e esas mitoloxías non están desvinculadas entre elas, senón que teñen motivos para ter un punto de unión, uns nexos que ao mesmo tempo van levar a historia cara, como diríamos, cara ao seu culmen. Cada un final está preestablecido desde o principio da humanidade e que, bueno, que Vasilius Hoffman, mediante a investigación deses mundos e desas lendas perdidas, trata de investigar. E a parte deses 5 libros, os que vos comentaba, tamén hai un proxecto dunha banda deseñada, a ver se nun futuro podemos realizalo, un proxecto bastante ambicioso porque sería formato cómic europeo, bastante complicado a hacer porque o autor das ilustracións, Iván Valladares, quere facelo personalmente todo, tanto lápiz como entintado como a cor, e a cor quere, bueno, facer a antiga usanza. O certo é que pretendía utilizar acuarelas e non utilizar tecnoloxía infográfica, Photoshop e todo isto. Entón é un proxecto un pouco
máis complicado. Ao mesmo tempo tamén hai un pequeno proxecto onde xa se involucra moita xente de banda sonora, digamos, de músicos que poidan aportar a súa visión musical á obra. Co primeiro libro hai unha peza piano de Rita Castro que se inclúe no book trailer. A página web que O Mundo Secreto de Vasilius Hoffman estaría disponible, eu xuraría que entre mañá e pasado. Actualmente está disponible, pero non só inclúe o material do book trailer. Unha vez que este disponible, incluiría material adicional, isto é dicir, material que completa o libro, cousas que no libro non se profundiza nelas ou non se tratan digamos, a profundidade necesaria, e que na web podedes atopar, ou cousas que simplemente, porque realmente no libro o que se inclúe é o que atinxe a historia, non todo aquilo que, aínda que poida ser interesante pero que non afecte a historia ou que non entre no libro, decidimos completar un poquinho na página web. Pois nada, eso, vos falaba de Vasilius Hoffman, que é o protagonista, aínda que existe outro protagonista que é Peter, o seu sobrinho. É unha novela con protagonista dual. Isto, é un pouco para buscar a identificación, non? A maioría das novelas juveniles hoxe en día é un rapaz que, na maior parte dos casos, descubre que é alguén especial, que ten superpoderes e que ao final acaba gañando todo. Aquí, suele ser ao revés, un rapaz bastante tozudo, bastante gruñón, un pouco hastiado xa da súa vida, e que en realidad o que consigue ao final non é conseguir superpoderes e vencer o mal, ainda que o vencen, pero senón heredar un pouco máis e pasar ese punto, esa fronteira que hai entre o neno e a adolescencia, digamos, o punto entre que un neno se converte nun home. Ainda que ele é consciente que todavía non chegou a acabar o objetivo final, si se dá conta que un primeiro paso que levaba moito tempo pospoñendo, e que gracias ao seu tío, que exerce como unha especie de mentor e de pai, que digamos que aínda que está un pouco desvinculado dele, pois lle axuda a dar ese paso á idade adulta. Como vos digo, o libro que inclúe moitísimas cousas, intentei meter todo o que realmente me gustaba das novelas de fantasía juvenil, sobre todo os 80, un pouco sempre tendo en vista a Michael Ende polo feito da súa doble lectura, unhas aventuras que os capaces poidan disfrutar, pero que ao mesmo tempo os adultos ou a xente que ademais lle gusta a fantasía poida haber un doble fondo, tratando temas como a familia, como a necesidade da fantasía como método de evasión, como método de pensamento lateral a este mundo, a esta realidade que moitas veces nos fai caer no hastío, na rutina e no aburrimento, digamos. Nada, hoxe non puido que Iván, que é o ilustrador, podes comprobar que as ilustracións son estupendas, e ainda que son quedaron un pouco pequenas obviamente no libro, porque ten este tamaño, as ilustracións son realizadas xeralmente en tamaños máis grandes, como a 3, a 2. Tentaremos que dentro de un mes ou dos, a partir de setembro, realizar alguna presentación máis e ao mesmo tempo presentacións xa enfocadas ás ilustracións, de forma que podamos facer alguna exposición destas ilustracións. Existen outras máis que irán saindo ao cabo do tempo na web, marcapáxinas, pósters que queremos sacar, todo vinculado co Mundo Secreto de Vasilius Hoffman. Nada máis, non teño máis. Teño unha boda, non me puxen tan elegante para vos, sinto. Así que espero que se ledes o libro, disfrutades, recomendedes a por lo menos os vosos sobrinos, os vosos primos, os vosos fillos ou eses rapaces que seguramente disfrutarán tanto como vos. Vais a despedir o más? Bueno, pois nada, gracias por vir. Non sei se tes alguna pregunta ou alguna cuestión antes de marchar. Como fomos bastante fugaces, como xa practico ao principio, pois temos un pouco de tempo. Bueno, Fernando non. A continuación, as 4 a continuación, serás como George R.R. Martin, tardarás 10 anos de conseguir o seguinte ou xa está en marcha. Bueno, se tardarei tanto como George R.R. Martin, non sei. Eu creo que George R.R. Martin é inversamente proporcional ao éxito dos cartos que gaña. Porque o primeiro e o segundo se nota que tiña prisa. Logo, xa, claro, teño cartos que dixen xa ahora para qué, non?
me dedico a facer a serie, me dedico a sacar os cómics que sacou agora, outra novela e tal. Home, espero non tardar tanto, máis que nada porque teño outros proxectos. Eu nun principio tampouco a estas alturas pretendía meterme nunha novela de fantasía, non unha novela de fantasía juvenil. O que pasa que era unha pequena espiña que tiña aí cravada e dixen, bueno, xa que imos comezar a facer algo, comezarei por aquí. Foi un error, porque foi máis difícil do que pensaba, non? Gustar os adultos, bueno, creo que é máis fácil que os nenos, que os rapaces ou que as adolescentes, que moitas veces seguían por as modas e por que tal. Por tanto, a verdade é que si teño un pouco de prisa por rematar, pretendía sacar un ano e poder xa meterme de pleno noutros proxectos así desvinculados da fantasía que teño. Ahora, como fago como R.R. Martin, non acabo de casar por eso. Bueno, se tedes alguna outra pregunta, alguna cuestión máis? Bueno, pues simplemente como breve apunte, un disco de Basilio Kaufman está disponible en prácticamente todas as librerías do país, distribuído por Pragma Distribuidora, da cual hai un posto aquí ao lado, entón, pois, podedes velo prácticamente en cualquier librería de cada cidade e aquí no festival.